Nas próximas semanas entrará en servizo o novo módulo cuberto de atletismo do Complexo Deportivo da Fieiteira. As instalacións contan cunha zona de adestramento para carreira e salto, mentres que o primeiro andar albergará un centro de tecnificación de deportes de contacto. Un pouco a idea disto é buscar, aproveitando o máximo espacio, conseguir o máximo número de disciplinas aquí dentro. Entón, como dixen antes, encontrámonos con zona de entrenamiento con pistas de carreira, zonas de salto de longitud, zonas de triple salto, como se hai co foso, zonas de salto de pértiga, zonas de salto de altura, zona de combate na planta superior e uns poucos vestuarios que fan un pouco de servicio para completar e reforzar o que son as necesidades deste complexo. A ampliación do complexo deportivo, que co novo módulo abrangue unha superficie de 2.400 metros cadrados, foi cofinanciada pola Xunta e o Concello. É unha actuación financiada conxuntamente pola Xunta de Galiza e tamén polo Concello de Ribeira, onde acada o investimento de 2,7 millóns de euros, dos cales o Concello pon 1,2 millóns e a Xunta pon 1,5. Por tanto, vemos que é unha instalación que vai permitir aos clubs de Ribeira, tanto o de atletismo como os de deportes de contacto, non como ese club de taekwondo, por exemplo, que ten tanta zona a nivel internacional, pois van a poder practicar os seus deportes aquí e, sobre todo, máis importante, que tamén van poder chegar deportistas doutras localizacións a poder facer deporte aquí e, por tanto, Ribeira estáse convertendo nun referente a nivel deportivo coas súas instalacións renovadas e tamén coas súas instalacións de primeira orde, non? Para a súa posta en marcha, o Concello está a explorar vías de colaboración con distintas entidades para dotar de equipamento e mobiliario o centro de taekwondo. Non é a única actuación en materia deportiva, posto que o Executivo xa está a traballar nun proxecto de mellora da pista exterior de atletismo, para a que precisará da colaboración doutras administracións.